Os intrusos. Todos os animais que poidades imaginar vivían naquel bosque. Esquíos, lobos, peixes, osos, raposos. Unha noite de lúa chea, cerquiña dalí, desembarcou un bote. Os seus tripulantes viñan de moi lonxe. Recorreran montañas, desertos e mares seguindo a estrela polar. A mañá seguinte, todos eses navegantes apareceron no bosque. O primeiro en darse de conta foi Pinzón. Aínda descansaba no seu niño, cando viu aquela lingua enorme atrapando follas de arredor. Nunca vira un animal tan alto. ¡Alerta! ¡Alerta! ¡Un intruso! Piou Pinzón, atemorizado. Osa tamén se asustou cando, ao abrir os ollos, viu a nubes e paxaros sobrevoando o seu dormitorio. Ao pouco decatouse de que un ser gigantesco levara por diante o seu tellado. ¡Coidado! ¡Un intruso! Berrou a osa. Na tranquila lagoa sucedeu algo moi raro. Unas ondas poderosas comenzaron a axitar a auga. Que pasaría? Os peixes e as ras observaron estupefactos como un gran animal e a súa cría chapoteaban felices na auga. ¡Atención, atención! ¡Intrusos! Os cervos descubriron un misterioso animal rayado pacendo xunto a eles. ¡Intrusos! Berraban os cervos mentras escapaban dalí. O esquío miraba boquiaberto a un acróbata incrible e os paxaros cruzábanse cunha parella de aves coloridas que non deixaban de falar. ¡Intrusos! Berraban todos. Os animais do bosque reuníronse para falar do que estaba pasando. Isto non pode seguir así. Invadiron a nosa terra, dixo o cervo. A maioría son enormes, barulleiros e comen demasiado, dixo o esquío. Estou de acordo, dixo Pinzón. A min dame un pouco de pena, pero supoño que tedes razón, engadiu a osa algo dubitativa. Temos que facer algo ou pronto nos botarán das nosas casas. Hai que botalos. Aquí non hai sitio para todos, dixo a ra. E así o fixeron. Os animais do bosque exixiron aos recén chegados que regresaran á súa terra. Pero como nos ides botar? Alí temos unha sequía tremenda, dixo un animal. Ademais, cada vez hai menos árbores, dixo o animal máis alto do mundo. En esa zona hai moitas pelexas, e a min gusta máis tranquilidade, sinalou o herbívoro rayado. Aquí todo é distinto. Estase moito mellor, non me compares, suspirou o gran animal que destruíra a casa da osa sen querer. A pesar das explicacións dos forasteiros, os animais do bosque non comprenderon os seus motivos. Ou quen sabe, ao mellor non lles deu a gana de entendelos. Da noite a mañán desapareceron do bosque do mesmo xeito que chegaran. E todo volveu á normalidade. Pero a mala sorte quixo que aos poucos días se desatara un terrible incendio no bosque.
os animais intentaron apagar o lume e protexer as súas casas, pero o vento soplaba despiadado. As lapas avanzaron con forza, e para salvar a vida, os animais do bosque tiveron que abandonalo todo. Fuxindo daquela catástrofe, chegaron á praia. Unha dor moi grande oprimía o seu peito. Detrás deles, só quedaban cinzas. Entre ondas de sal, emprenderon viaxe cara a un destino incerto, algún lugar do mundo onde fosen ben recibidos. Unha terra a que poidesen chamar de novo fogar. Yeah.